Este ano pois, terá lugar, comenzará o día 3 e rematará o 19 de agosto, de 3 ao 19 de agosto. Todas as procesións comenzarán ás 10:30 da noite. O Departamento de Servizos Sociais do Concello da Estrada pon en marcha a ludoteca itinerante de verán, que comezará a funcionar a partir do 3 de agosto. Onte, 23 de xullo, reuníronse na Fundación de Exposicións e Congresos da Estrada os membros correspondentes ao xurado cualificador encargados de fallar a 14ª edición do Premio Xornalístico Manuel Reimondes Portela. O Concello de Teo recibiu esta semana unha comunicación por parte da Consellería de Cultura na que se explicita o compromiso de executar obras de reparación na ponte medieval de Pontevea. Para mellorar a súa figura corporal, Zapatos Sano. O segredo de Sano. A tecnoloxía Dual Zone. Zona 2. Estimulador de potencia. Reduce os choques resultantes de camiñar ao mínimo. Alivia articulacións, vértebras e espiña dorsal. Non sudes máis. Para de torturarte. É fácil cos Zapatos Sano. Zapatos Sano. O seu entrenador de fitness para cada día. Sano para señoras e cabaleiros. Calzados a Esquina. Distribuidor oficial de Zapatos Sano para Estrada e Comarca.